Ribadumia xa goza da Festa do Tinto do Salnés. Este venres tivo lugar a inauguración oficial da 53 edición na que 14 adegas ofrecen os seus mellores viños. Agárdase unha edición multitudinaria grazas ao bo tempo e ás temperaturas agradables que se prevén para esta fin de semana. Que tal, saúdos? Investigan unha muller de 54 anos como presunta autora do atropelo mortal que se rexistrou o pasado 23 de maio en Vilanova. Nese suceso falecía un home de 79 anos. A conductora impútaselle os delitos de homicidio por imprudencia e abandono do lugar do accidente, xa que se deu á fuga despois de atropelar a víctima. A Xunta licita o proxecto das novas vivendas públicas da Rúa das Cunchas de Sanxenxo. Ese proxecto contempla a construción de 40 vivendas que se adxudicarán en réxime de alugueiro entre persoas menores de 36 anos. Este venres, a conselleira de Vivenda e o alcalde asinaron o acordo da cesión da parcela de titularidade municipal á Xunta. O Concello de Boiro habilita medio cento de novas prazas de estacionamento no Saltiño. Co acondicionamento desta parcela como aparcadoiro pretende dar servizo a alta demanda existente na zona onde se empraza o centro de saúde. O BNG de Ribeira insta o Goberno municipal a executar a renovación do campo de fútbol de Carreira. Trátase dunha actuación longamente demandada pola veciñanza, aprobada polo anterior executivo co voto en contra do PP. A pesar de contar con proxecto e partida orzamentaria, aínda non se procedeu á súa licitación. E a Arxentina será o país convidado do Salón do Libro de Pontevedra no 2027. Vai non ser nunha edición que se vai celebrar entre o 26 de febreiro e o 14 de marzo e que terá o espazo como temática central. Desenvolverase baixo o lema de Pontevedra á Lúa, un universo de libros. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos polas novidades do atropelo mortal de Vilanova. Investigan unha muller de 54 anos como presunta autora do atropelo mortal que se rexistrou o pasado 23 de maio en Vilanova, un suceso no que faleceu un home de 79 anos. A conductora impútanselle os delitos de homicidio por imprudencia e abandono do lugar do accidente, xa que se deu á fuga despois de atropelar a víctima. Segundo as pesquisas da Garda Civil, o suceso producíase ás 2 da madrugada na estrada entre Tremoedo e Deiro. Unha parella que circulaba pola vía localizou o home tendido na calzada, parou a axudalo e sinalizou o espazo, pero nese momento pasou pola zona un segundo turismo que, segundo os axentes, conducía a muller agora investigada e que arrolou a víctima, chegando a desprazala uns 100 metros. Foi este golpe o que provocou a morte do home no acto. Tralo suceso, a conductora deuse a fuga sen prestar auxilio. As actuacións policiais xa foron postas a disposición da autoridade xudicial e o vehículo foi intervido para realizar inspeccións técnicas. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza mantén as súas concentracións dos venres nos centros de saúde de Aguiño e da Pobra. A principal demanda na comarca, ademais da cobertura do 100% das prazas, e a apertura do PAC da Pobra en quenda de tarde, pero que xa reuniron máis de 3.000 sinaturas. Agora, nunha recente asemblea da plataforma, decidiron convocar unha gran movilización comarcal pro domingo 28 de xuño na Pobra. Animan a toda a cidadanía do Barbanza a sumarse a esta protesta coa que pretenden chamar a atención sobre unha situación que en toda Galicia tan só se rexistra nos PACs da Pobra e Rianxo.
A Xunta licita o proxecto das novas vivendas públicas da Rúa das Cunchas de Sanxenxo. Ese proxecto contempla a construción de 40 vivendas que se adxudicarán en réxime de alugueiro entre persoas menores de 36 anos. Este venres a conselleira de Vivenda e o alcalde asinaron un acordo da cesión da parcela de titularidade municipal á Xunta. Nesta parcela da Rúa das Cunchas, en Sanxenxo, vanse construir 40 vivendas públicas. A conselleira de Vivenda e o alcalde asinaron este venres o acordo de cesión da parcela ao goberno galego. Acordamos que esta parcela sería cedida con carácter gratuito polo Concello de Sanxenxo, polo tanto, moitísimas gracias por ese altruismo, para que dende a Xunta de Galicia construísemos vivendas de promoción pública. Ao mesmo tempo, o Executivo galego licitou xa por máis de 300.000 euros a redacción do proxecto para construir aquí alrededor de 40 vivendas. Serán adxudicadas en réxime de alugueiro entre persoas menores de 36 anos. O que licitamos hoxe non só a redacción do proxecto das 40 vivendas, con unha edificabilidade máxima, que dará aproximadamente para 40 vivendas de 2 dormitorios cos plazas de aparcamento, senón tamén para a ordenación do ámbito, porque se xerará un espacio libre de uso público que será posteriormente cedido ao Concello. Dende o Concello celebran o anuncio e o modelo escollido para que a mocidade de Sanxenxo poida ter acceso a estas vivendas. Que sea, basicamente, para os veciños de Sanxenxo, para os xóvenes de Sanxenxo que necesitan vivenda. E se traballan aquí, non son daqui, e cumpren a lei, pois eu non teño nada que dicir. Entonces, non creo que moitos concellos de Galicia poñan a disposición da Xunta de Galicia un terreo pegado á praia máis importante urbana que ten Galicia. Para poder optar a unha destas vivendas, as persoas interesadas deberán estar inscritas no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda da Xunta. Nós sempre adxudicamos a través do Rexistro Único de Demandantes de Vivenda de Galicia, o que manexamos dende a Consellería de Vivenda e Infraestructuras, pero para aqueles que estén inscritos para o Concello de Sanxenxo. E para estar inscritos para o Concello de Sanxenxo teñen ou ben que residir no Concello de Sanxenxo ou ben que traballar no Concello de Sanxenxo. Por outra banda, a Xunta ten tamén en proceso de licitación a redacción do proxecto e a construción con técnicas industrializadas doutras 25 vivendas públicas en Noalla, noutra parcela cedida polo Concello. A este contrato, cun importe de alrededor de 7 millóns de euros, presentáronse 13 ofertas de empresas. Ademais, o Concello aderiuse ao Fondo de Cooperación da Xunta para adquirir terreos en Vilalonga, nos que se prevé un proxecto de interese autonómico para desenvolver solo onde construir vivenda. O Concello de Boiro habilita medio cento de novas prazas de estacionamento no Saltiño. Con esta actuación buscan dar resposta á alta demanda existente nesa zona onde se empraza o centro de saúde. Os veciños de Boiro xa dispoñen dun novo espazo de estacionamento na zona do Saltiño a carón do centro de saúde. Trátase dunha parcela con capacidade para uns 40 vehículos. Estamos aquí na zona do Saltiño, moi preto, aquí xusto enfrente temos o centro de saúde e, vimos agora de abrir un novo parking para facilitar o estacionamento a todos os vehículos e, sobre todo, os usuarios que veñen a diario aquí ao centro de saúde. Estamos falando dunha zona onde si realmente temos problemas de estacionamento polo volumen de usuarios que ten o propio centro de saúde. Con este xa son varios os espazos habilitados para aparcar en distintas zonas do centro urbano, a través de acordos cos propietarios das parcelas para o seu alugueiro. Fai un mes e medio estábamos abrindo tamén o parking da Plaza da Mancomunidade e agora acabamos de abrir este parking que para nós é estratégico. O que estamos facendo é chegando a acordos cos propietarios daquelas fincas que creemos que son puntos estratégicos, fincas que non están dándolle ningún tipo de uso, e estamos chegando a acordos cos propietarios e destinalos pois a zonas de aparcamiento, non? Seguiremos e xa estamos traballando en outras zonas e sobre todo en aquelas zonas pois onde realmente se necesita, porque o detectamos ou ben porque son os veciños os que nos piden pois habilitar máis zonas de aparcamento. Ademais do acondicionamento do aparcadoiro, procedeuse tamén á reordenación das prazas de estacionamento nas rúas adxacentes. E o Colexio de Chancelas, en Poio, celebrou este venres a inauguración oficial do seu novo patio. A actuación foi desenvolvida grazas á colaboración entre a Consellería de Educación, o Concello e o propio centro, e contou cun investimento de preto de 45.000 euros. O novo espazo foi creado a partir do aproveitamento de recursos xa existentes, reutilizando o céspede das aldeas de Nadal do municipio e a terra resultante das obras da pista de Vilariño. O Colexio, pola súa banda, ocupouse do mobiliario de xogo e o Goberno Autonómico colaborou coa instalación do sistema de rego. Aínda que a rapazada foi a protagonista na inauguración deste novo patio, o acto asistiron tamén o conselleiro de Educación e o alcalde de Poio.
Dentro deste gran proxecto, somos todos os voluntarios e voluntarias de biblioteca e patio os encargados do funcionamento das actividades do recreo. Gustaríanos agradecer o esforzo de todos os que participastes neste gran cambio para conseguir que Chancelas sexa un lugar especial para aprender. Creo que sería injusto quedarse simplemente na inauguración do patio, porque detrás de todo isto pois hai un traballo, hai distintos espazos que se foron modificando dentro do centro e esta actuación toda se culmina hoxe aquí pois con un patio totalmente sostible. Pero máis alá dos grandes discursos, o importante é que as novas xeracións sean conscientes da importancia, da trascendencia que é ter un entorno natural no cual poder vivir dun xeito saludable e dun xeito sostible. Este proxecto era un proxecto inicial de ter o cole máis maravilloso que podíamos pensar, onde os nenos podían estar aprendendo de outra forma. Creo que está conseguido, hai que mantelo. Todo suma, os espacios son importantes e as metodoloxías tamén. E o BNG de Ribeira insta ao Goberno Municipal a executar a renovación do campo de fútbol de Carreira. Trátase dunha actuación longamente demandada pola veciñanza, aprobada polo anterior executivo co voto en contra do PP. A pesar de contar con proxecto e partida orzamentaria, aínda non se procedeu á súa licitación. Membros do BNG desprazábanse esta mañá ata o campo de fútbol da Guía en Carreira para denunciar o atraso no proxecto de renovación da grada que actualmente se atopa apuntalada por piares de obra cos consecuentes riscos para a seguridade. Os nacionalistas indicaron que o proxecto xa fora aprobado durante o seu mandato, cos votos en contra do PP, e mesmo se tiña contratado un estudo xeotécnico. Sen embargo, o actual goberno non procedeu aínda á súa licitación. Un investimento de máis de 250.000 euros que deixábamos planificados no ano 2025, unha das peticións que máis votos tivo nesa recollida de peticións populares que facíamos para escoller cales eran os investimentos prioritarios para facer nas parroquias de Ribeira ao longo de 2025 e vemos que o Partido Popular ten esta obra completamente paralizada sen ningún tipo de información nin de transparencia non só á veciñanza senón tamén aos grupos da Corporación Municipal, unha necesidade urxente para actuar xa que a grada está apuntalada por piares de obra e ademais pois supón un risco porque podería verse abaixo nun temporal. Sabemos que ese proxecto estaba realizado e que estaba orzamentado pola nosa parte, sabemos tamén que había un xeotécnico contratado antes de finalizar o ano 2025, pasaron 6 meses do ano 2026 e aínda non sabemos absolutamente nada da licitación desta grada de Carreira. Malia que tiñan intención de supervisar o estado da instalación, non puideron acceder ao interior do campo, algo do que responsabilizan directamente o goberno nun intento, din, de obstaculizar o labor da oposición. Tiñamos prevista esta rolda de prensa aquí no campo de fútbol, sabemos tamén, porque falamos con membros da directiva do club de fútbol, non había ningún tipo de actividade para hoxe e, por tanto, queríamos facer esta rolda de prensa no seu interior. Pois ben, hoxe atopámonos que nos chaman dentro do club de fútbol para dicirnos que había unha orde expresa do Goberno Municipal de Ribeira para prohibirnos a súa entrada e, por tanto, supoño que querer agochar cales son as deficiencias desta grada do campo de fútbol de Carreira e, sobre todo, obstruir cal é o traballo da oposición. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, achegarémonos á carpa da Festa do Tinto en Ribadumia. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. 6 novos proxectos gastronómicos optan a incorporarse ao primeiro andar do Mercado de Abastos de Pontevedra. Segundo a concelleira responsable da área, Anabel Gulías, todas son propostas diversas e con forte conexión coa identidade da praza. Gulías anunciou tamén que o inicio das obras previstas na planta baixa é inminente.
Un obradoiro de mercado que incluirá demostracións culinarias e talleres participativos para visibilizar o produto local e de tempada, un cocedoiro que permitirá degustar os produtos na praza ou levalos a domicilio, unha sandwichería artesanal baseada na elaboración de focachas e na fusión das gastronomías galega e argentina, un proxecto centrado na pizza artesanal con masas inspiradas no pan de bola galego e unha opción de comida mexicana. Son as novas propostas que optan a incorporarse ao primeiro andar no mercado da Praza de Abastos. Que son diversas, conectadas e creo que de unha grandísima calidade. Eu quero dicir que é unha valoración e unha combinación moi interesante de proxectos consolidados e de proxectos novos que nos fan moi feliz. A sexta proposta refírese á continuidade da Fervella, o único negocio que se mantén aberto da etapa anterior. Faime especial ilusión porque é a continuación do único sobrevivente do mercado, que é a Fervella, que non só demostrou que é viable un negocio no mercado, sino que sigue apostando por quedarse. Sobre os vindeiros pasos, de forma inmediata procederase á apertura da oferta económica. Unha vez asinados os contratos, os adxudicatarios terán un prazo máximo de 3 meses para executar as obras de adaptación. O Concello confía en que estean en marcha este outono. Nós o que queremos plantear é ver cal é a súa perspectiva, que é o que prefiren, pero eu non desboto a idea de ir facendo incorporacións paulatinas, porque creo que neste momento que estamos, o 2019, era un contexto diferente, era algo novo, non se sabía, pero creo que, se me preguntades a miña opinión, apostaría por este sistema, pero vai a depender do que se decida conxuntamente. Ante a previsión de que 4 dos 10 postos ofertados poidan quedar vacantes, Gulías adiantou que o Concello xa traballa nunha nova licitación con pregos máis flexibles. Queremos abrir a modelos de negocio complementarios, porque funciona ben. Funciona extraordinariamente ben. Artesanía, deseño, creación. E a segunda, eu non desboto de vincular a hostelería local co mercado. Creo que é das opcións máis intelixentes. Vamos a abrilo a unha incubadora de proxectos complementarios da hostelería local. En canto ás obras previstas para a planta baixa do mercado, a intención do Goberno local é que comecen de xeito inminente. O vindeiro luns, o Goberno local manterá unha reunión coas concesionarias para coordinar a logística das obras e minimizar o impacto na actividade. E a Xunta concede á Praza de Abastos de Ribeira o selo de mercado excelente. As melloras executadas nos últimos meses no mercado municipal supuxeron a súa adhesión á rede autonómica. Ademais das reformas acometidas na instalación, procedeuse a instalación dun sistema de taquillas intelixentes e realizouse un estudo de mercado e diagnose que inclúe tamén un programa de formación pros praceiros. A incorporación desta rede permitirá ao mercado ribeirense optar a unha serie de axudas para seguir poñendo en valor o comercio de proximidade e o produto local. A Deputación de Pontevedra pon en marcha unha nova liña de axudas para financiar material e eventos de promoción turística. A Xunta de Goberno Provincial deu luz verde ás bases dotadas de 75.000 euros, unha achega dirixida aos concellos pontevedreses. Esta liña, que vos veño hoxe de dar conta dela despois da súa aprobación na Xunta de Goberno, reforza o noso apoio a un dos grandes motores económicos da provincia e ao escaparate do noso territorio por todo o mundo. As axudas están divididas en dúas liñas, unha primeira para material na que se poderá financiar o deseño, maquetación e produción de accións físicas e digitais que sexan perdurables no tempo. O material deberá contribuir á promoción do destino Rías Baixas e á mellora da súa imaxe, respectando os principios de sostibilidade, accesibilidade e coherencia coa marca. Non se financiarán, entre outros, os gastos de distribución ou merchandising. A segunda liña cubrirá eventos de promoción turística que teñan como obxectivo xerar experiencias directas, a atraer visitantes e poñer en valor os recursos turísticos do seu territorio. Financiaránse os custos de alugueiro de equipos, produción e coordinación ou difusión, pero non o protocolo ou o caché dos artistas. O máximo que poderán recibir os concellos serán 5.000 euros, tanto se solicitan recursos nunha ou se o fan nas dúas liñas. Financiarase ata o 40% pros que teñan oficinas ou puntos adheridos á rede Info Rías Baixas, ata o 35% para municipios declarados de interese turístico ou que teñan algunha celebración con esta distinción, ata o 30% se teñen edificios municipais co certificado SICTET e ata o 25% o resto.
E o Museo de Pontevedra suma os seus fondos á maior colección sobre Ramón María del Valle Inclán. Tras pechar un acordo coa familia do escritor, a entidade pasará a ser o maior depositario e incorporar un cento de pezas en preto de 300.000 euros que inclúen retratos, cartas, bens persoais e pezas de bestiario mobiliario. E esta colección dun valor incalculable de Ramón María del Valle Inclán vai a ter un espazo propio e permanente no Museo de Pontevedra. Cando se remate a rehabilitación dos edificios centrais, xustamente no edificio de García Flórez, vai haber unha sala destinada en exclusiva a todo o que ten que ver ca obra de Valle Inclán. E nela non só reivindicaremos a figura e o legado dun dos máis importantes escritores da literatura do século XX en España, senón tamén que destacaremos o peso de Pontevedra na súa produción e a vinculación da cidade coa vida intelectual do país nesta época. Tamén era ilusión dos nosos pais que esta colección permanecera xunta, permanecera unida e fora posta a disposición do público, é dicir, que o prazer persoal de vivir arrodeado de obras de arte pasar a ser tamén un prazer público a partires de cando o museo poida dispor do edificio onde se vai instalar a colección. Con este acordo, o Museo de Pontevedra culmina un proceso que comezou hai 3 anos. O conxunto inclúe 24 caricaturas e retratos do propio Valle Inclán, entre eles algúns asinados por Carlos Maside, Sancha, Arturo Souto e Daniel Vázquez Díaz. 11 gravados e 23 pinturas, incluindo obras de artistas de primeira liña como Ángel Zárraga ou Joaquín Mir, ou 8 esculturas, entre as que teñen un enorme valor as máscaras mortuorias do propio Valle Inclán, realizadas por Francisco Asorei, 15 pezas de mobiliario da súa vivenda de Madrid, 18 de indumentaria e complementos e 36 obxectos varios como condecoracións, pezas de cerámica e os tacos tipográficos que el mesmo empregou nas edicións das súas obras están tamén incorporadas a esta colección. Ademais, os fondos inclúen un conxunto de fotografías datadas de entre 1860 e alrededor de 1930 e documentación de arquivo como correspondencia, contas e notas domésticas, tarxetas persoais e orixinais doutros autores, como un prólogo escrito por Jacinto Benavente. Cambiamos de asunto. A Asociación O Castro de Baión, en Vilanova, organizou este venres a segunda xuntanza galega de discapacidade. Na xornada participaron distintos colectivos de toda Galicia, entre eles Autismo Bata, Amigos ou Con Eles. Este encontro busca ser un punto de referencia das distintas entidades que traballan en Galicia con persoas con discapacidade. A xornada arrancou coa presentación de todos os colectivos participantes, seguido de 2 mesas redondas. A primeira, da man de Autismo Bata, para presentar a súa iniciativa Fogares que transforman vidas, como unha forma de expresar aos familiares das persoas usuarias e o resto de entidades a forma de facer unha vida independente e autónoma. A segunda correu a cargo do científico David Riaño, referente de visibilidade tras ser diagnosticado de ELA. A súa intervención centrouse nos beneficios para a sociedade da inclusión das persoas con diversidade funcional. Paralelamente, as persoas usuarias con discapacidade gozaron de distintos obradoiros, actuacións ou pintacaras. O encontro, explican dende o Castro, non é só unha xornada de convivencia, busca ser tamén unha ferramenta de interese público para a cohesión social e o intercambio de boas prácticas. Cando esa labor que facemos diariamente ben acompañada por traballar xuntos con outras entidades tanto de aquí da zona, da provincia, como de toda Galicia, do que hai representación aquí. Queremos que todos xuntos podemos facer máis forza e conseguir mellores resultados. A Pobra volverá a camiñar unida contra o cancro. O domingo 14 de xuño terá lugar unha nova edición da Andaina Solidaria. Ademais das probas que se dividen en 2 distancias, haberá actividades para nenos e animación musical.
A Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro segue a recadar fondos para a investigación. O domingo 14 terá lugar a andaina solidaria que contará con 2 percorridos. Sairán ás 10 da mañá dende a Praza Alcalde Segundo Durán, onde terá lugar unha actuación previa a cargo dos alumnos de Boa Vibra Academia. É unha andaina que consta de 11 kilómetros, pero tamén ten unha andaina pequena que de 6 km para a xente que non pode facer toda a andaina. É accesible a todo o mundo, é un recorrido circular sin ser o de facer. Animamos a toda a poboación a que o realice. O remate das probas haberá obradoiros infantís patrocinados pola Clínica Dental Dr. Gonzalo López Castro e a actuación de DJ Jalaico, que colaboran desinteresadamente no evento xunto co Concello da Pobra. Pola nosa parte, dende o Concello, apoiamos en aspectos como a logística, a promoción, e axudamos tamén para o bo desenvolvemento da proba co apoio da Policía Local e de Protección Civil. Queremos animar a toda a veciñanza a que se inscriba, porque xa que cada paso que se dá nesta andaina supón unha mostra de apoio e de esperanza para moitas persoas. As inscripcións xa se poden realizar nos habituais puntos de venda da asociación. A cota será de 5 euros para adultos e 3 para menores de 12 anos. Cada participante recibirá un dorsal personalizable no que poderá escribir unha dedicatoria ou mensaxe de apoio á loita contra o cancro. El Concello da Pobra segue a fomentar os hábitos de vida saudable entre a veciñanza con actividades como o tai chi terapéutico. A terceira edición deste programa desenvolverase ata finais de ano con 2 sesións semanais no Vilariño e Santa Cruz. Favorecer o benestar físico e emocional e descentralizar a oferta de actividades achegando ás distintas parroquias. Con estas 2 premisas, o Concello da Pobra volve poñer en marcha o programa de Tai Chi terapéutico que se desenvolverá na Escola Unitaria de Vilariño e no Centro Social de Santa Cruz. Este ano vaise facer 2 días a semana, os martes e os mércores, e localizado en 2 lugares. Primeiro, a do martes será no Centro Sociocultural da Santa Cruz. Este centro actualmente está en obras e mentras non se remate se vai a realizar na Casa da Mocidade. Horario se dá ás 10:30 da mañán e despois o mércores pois será no Vilariño, na Escola do Vilariño, a partir das 8 da tarde. Está dirixido a persoas de todas as idades que desexen adquirir hábitos que melloren a súa calidade de vida, combinando coordinación, equilibrio e respiración. Unha actividade fundamentalmente terapéutica, de movimento suave, lento. Non se trata de repeticións como calquera outra ximnasia, senón que precisa dunha atención e dunha atención, o movimento, ou intención, perdón, o cal vai axudar a que desenrolemos, pois, o primeiro de todo, unha conciencia corporal, que saibamos un pouco como estamos, que recoñezamos a nosa postura, que recoñezamos as nosas tensións para poder precisamente actuar sobre elas e afloxar os sitios pois, que están máis tensos, que iso é o que ao final pois, vai axudar non só a corrección postural, sino o equilibrio, a mellorar a elasticidade ou flexibilidade. Outra parte importante tamén da proposta destas sesións sería a traballar ca respiración. O curso, que botará a andar o vindeiro 16 de xuño, prolongarase ata finais de ano. Os interesados poden formalizar a inscripción a partir de mañá na sede electrónica ou a partir do luns no Rexistro Xeral do Concello. A actividade de balde poderán inscribirse ata o día antes do comezo das sesións. A Argentina será o país convidado do Salón do Libro 2027 de Pontevedra. Será nunha edición que se celebrará entre o 26 de febreiro e o 14 de marzo, que terá o espazo como temática central. Desenvolverase baixo o tema de Pontevedra a Lúa, un universo de libros. Como en cada edición, a temática escóllese no seo do grupo de traballo do Salón do Libro, no que participaron a súa dirección, representantes das empresas colaboradoras e, por primeira vez, profesoras de infantil e primaria de diversos colexios públicos. Fixo ademais tras ter en conta as suxestións que os centros educativos trasladaron a través das enquisas realizadas ao finalizar a última edición do Salón. Aquí podemos traballar as eclipses, que estamos co trío de eclipses, a observación astronómica, a literatura, pois desde a ciencia, a ficción, ata as metáforas que se traballan na poesía, a exploración espacial, as viaxes, os avances científicos que repercute eso na nosa propia vida cotiá. Argentina, que
Parece que non, pero relaciónase a través das viaxes co tema do espazo, porque cando as galegas e os galegos emigrábamos a Argentina era unha viaxe como a que se va a facer agora á Lúa, había que preparala con moitísimo tempo e casi era para sempre. Ribadumia xa goza da Festa do Tinto do Salnés. Este venres tivo lugar a inauguración oficial da 53 edición na que 14 adegas ofrecen os seus mellores viños. Pola carpa instalada no centro de Barrantes xa pasaron centos e centos de persoas. Agárdase unha edición multitudinaria grazas ao bo tempo e as temperaturas agradables que se prevén para esta fin de semana. Este sábado celebrarase o Día Grande co xantar de confraternidade, a investidura dos valedores e a gran cata final do concurso. 14 adegas ofrecen dende este venres os seus mellores viños na Festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas en Ribadumia. Como manda a tradición, o corte de cinta marcou o inicio oficial desta 53 edición. Os adegueiros participan na cita cunhas expectativas moi altas, tendo en conta ademais que o tempo e as temperaturas suaves convidan a que se acheguen milleiros de persoas. O tempo axúdanos, esperemos que sea un bo fin de semana, que a xente que se anime. Dan bo tempo para todo o fin de semana, entonces, bueno, esperamos que veña moita xente a probalo. Non fai frío, non fai calor, e iso, queres que non, tamén se agradece para que a xente participe de estar aquí. Dende o Concello tamén destacan as altas expectativas para esta fin de semana na que Ribadumia se converte en parada obrigada para amantes do viño. Prevese un ambiente moi bonito, un ambiente moi interesante, e a verdade é que vir cos nenos poder inaugurar esta festa é toda unha satisfacción, non? Dende as adegas, ademais, achéganse esta cita orgullosos do seu produto. Contannos que este ano ten unha moi boa calidade. Este ano é unha calidade estupenda, foi un viño que se pañou moi maduro, moi sano. Pañase maduriño, non sei, un momento de tal, tan en barril de madeira. O viño, como todos os anos, está buenísimo, ten unha flor estupenda e reja moi ben. Eu teño a oportunidade de comparar con outros adegueiros, e si que é moi boa. Opinión que xa compartían este venres os primeiros visitantes á carpa coa degustación das primeiras cuncas. O viño está espectacular, a verdade, é unha maravilla, o Barrantes é espectacular. A primeira cunca está moi bo, moi recomendable. Que sea mellor que a anterior, pero bueno, porque cada ano nos superamos, pero vamos ben. Muy bueno, muy rico. Como asturiano, la verdad es que gustame mucho. Bueno, salud. E po ano outra vez, Pero os ribadumienses, o desta fin de semana é máis que unha festa, para algún supón dar continuidade a unha tradición familiar que xa ven de vello. Xa viñan meus pais antes, miña nai era a que andaba con isto, foi a que empezou, a que lle deixaba o local para que fixeran a cata na casa, eso, e despois viñemos nós e seguimos con isto. No meu caso xa é unha cousa que veño dende xa fai moito tempo. Este mundo gústame, o meu é estar no medio da xente, pasalo ben, e vender o viño sobre todo, porque se vimos só pasalo ben, como que mal. E tamén para que esa tradición se manteña viva é fundamental que se incorpore a xente nova. Non é o primeiro ano que estamos no stand, entonces, bueno, imos a ver como vai a cousa, pero bueno, o viño moi bo. É o primeiro ano que monto un stand. Bueno, xa levo vendendo viño na casa desde fai moitísimos anos, facendo viño, folla redonda. Este sábado terá lugar o Día Grande coa cata final do concurso, a investidura dos valedores e o xantar. Mañán quedaron eses 12 viños do que son a folla redonda e quedaron tamén eses 12 viños do que son as variedades autóctonas, non? Por lo tanto, mañán a mediodía, en torno ás 12 do mediodía, pois saberemos, se fará esa cata ante notario e despois no xantar oficial, no que hai máis de 800 persoas, pois saberemos quenes son os gañadores, non? A cita complétase con actuacións musicais no cartel, os festicultores, a mecánica, a Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia e grandes orquestras como Olympus, América de Vigo, Capitol ou Panorama. Pois así, gozando da Festa do Tinto do Salnés en Ribadumia, marchamos por hoxe, por esta semana. A información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.